Durante os nosos primeiros anos de vida precisamos ser cuidados. Pasa o tempo e a situación repítese cando nos volvemos anciáns e non nos valemos por nós mesmos. Partindo disto, podemos afirmar a importancia dos coidados, totalmente imprescindibles para o benestar de quen os precisa. Desafortunadamente, comprobamos que é un traballo plenamente subestimado, no que en moitos casos non se ten en conta o esforzo que se require nin o prexudicial que pode chegar a ser, especialmente cando non se dispón do material necesario para a súa realización. Como describirías o feito de coidar a unha persoa maior? Para empezar, hai que ter moita paciencia. Tens que ter moita paciencia con eles porque a veces son un pouco máis malos de cuidar, porque teñen as súas ideas, e tens que ter algo de empatía con eles. Terlles cariño, pero non demasiado, porque senón despois para despejarte deles costa moitísimo. Das compaxinado ben o coidar a unha persoa maior co teu traballo? E hai momentos que non. Porque ao mellor eu traballo nunha tienda e ao mesmo tempo os dueños da tienda son as persoas maiores que eu cuido, e se tes clientes e eles necesitan algo, como ir ao baño, cambiarles o pañal ou algo, tes que ou deixar os clientes ou deixaros a eles, pero bueno, vais o compaginando. Perfecto. O coidado de maiores en moitas ocasións produce lesións musculares. Tenche pasado en algún momento? Tuve que curar unha tendinitis varias veces, algo de ciáticas tamén tuve, porque aínda que che enseñan as posturas que tens que usar, como movelos e todo, hai moitas veces que se olvídense, e aínda así, bueno, pesan, tens que movelos moito, e as lesións son inevitables. Boas tardes, chámome María Jesús García Vázquez. Actualmente estou no paro, pero dedicábame al cuidado de personas maiores. Por que o deixaches? Porque o último empleo era unha persona con solamente a mitad de mobilidade, era demasiado grande e tuve que deixalo. Bueno, hoxe estamos aquí para falar con Raquel e vamos facer un par de preguntas sobre a residencia na que traballa. Para comenzar, imos preguntarte de que traballas. Vale, son a directora do Centro de Maiores de aquí de Mosví. Bueno, tamén fui traballadora social do centro antes de ser a directora. Crees que o traballo de cuidados está infravalorado? Sí, completamente. Creo que a xente, a sociedade en xeral, non sabe exactamente o que fan os nosos traballadores e as nosas traballadoras, falo femenino porque somos maioría, creen que isto non é un traballo puramente de fabricación de nada. Este é un traballo que tens que implicarte persoalmente, é un traballo no que hai moitísimo burnout, o traballador queimado, porque realmente implícache unha parte emocional que é moi importante. E esa parte é o que a xente a veces olvida. Nós non facemos 7-8 horas e nos vamos para casa. Nos traballamos con persoas, non somos unha fábrica de iogures, por lo tanto é moi importante que a parte emocional este presente para facer un bo traballo. No noso caso, un traballador bo non pode non estar ligado emocionalmente a un residente ou unha residente polas súas patoloxías, porque vemos, por desgracia, o deterioro que hai día a día. Despois, por outra parte, tamén creemos que sí que somos uns traballadores bastante estigmatizados pola sociedade, xa que os nosos residentes ao final veñen ao final da súa vida. Por lo tanto, non somos un hospital onde van recuperarse, senón non. Nós somos un centro de promoción da autonomía persoal e intentamos que os residentes, como mínimo, perdure a súa autonomía na medida do posible. Pero sí que é verdad que moitos deles acaban falecendo, por lo tanto, temos ese estigma de que a xente acaba falecendo aquí. Pero bueno, acaban falecendo, evidentemente, moitas veces pola idade, pero con os mellores cuidados e intentando sempre que o seu benestar sexa o maior posible. E, dende logo, creo que a maioría das veces conseguímolo, pero vamos, por goleada. Por iso que creemos que a sociedade non ve o traballo que se fai
nin ve o esforzo que iso conleva, nin a implicación persoal que conleva, porque un bo traballador nun centro sociosanitario ten que ser, ademais, bo técnico, boa persoa. Se nos paramos a observar, veremos que na meirande parte dos casos os cuidados de anciáns veñen dados da mans das mulleres, mostrando unha clara diferenza respecto ao número de homes que se dedican a isto. A que se deberá esta gran diferenza? Hoxe saímos á rúa co propósito de buscar unha resposta. A ver, eu creo que desde sempre as mulleres foi como coida dos fillos, coida do teu pai, coida do teu sogro, se está enfermo de tua sogra, da igual que persona sexa. Sempre se nos dedicaron e se nos puxeron máis encima nós eses cuidados das persoas, pero de todo o mundo, non só de persoas maiores nin de tal, sino de os nenos hasta o que sexa. Sempre se nos dedicaron a nós porque se cree que non estamos feitas para outra cousa, que só valemos para coidar xente e non para traballar. Entonces, pues, creo que é por eso, basicamente, polo que se nos axudican a nós os cuidados das persoas. A costumbre de toda a vida, que non se dá sacado de que a muller é a que cuida. Por naturaleza, sigue sendo eso de que a muller cuida. Entonces, é como se fora máis normal, entre comillas, que as mulleres sean as que cuidan os enfermos. Ainda que o poderían facer igual os homens, perfectamente. Bueno, creo que ven un pouco polo rol patriarcal, unha sociedade na cal as mulleres foron quedando rexeitadas ao ambiente máis de fogar, e entonces é de coidado e atención tanto de nenos, de enfermos, de persoas maiores. Porque son roles que se le van perpetuando dende fai un montón de anos, e a sociedade dámonos conta que sigue sendo machista, pero fai uns anos quizás máis machista, que agora cada vez estamos un pouco máis concienciados, e os cuidados sempre estiveron relacionados coas mulleres, tanto cuidados de persoas adultas, de persoas novas, etc. Creo que todos vimos na nosa familia como os cuidados sempre estiveron asociados a mulleres e non aos homes. Son roles que se siguen perpetuando, pero que están nas nosas mans que podamos cambiar. Porque creo que foi un erro, pero sempre non lo inculcaron así e non debería ser así, verdad? Tradicionalmente, a muller na sociedade galega, e supoño que na maioría das sociedades, cando menos rurais, pois foi a muller que se encargou do cuidado dos maiores, do cuidado dos fillos, do cuidado de todo aquel que estaba mal no seu familiar. Porque na nosa sociedade, pois antes era así, pero agora creo que os cuidados están cada vez tamén asociados aos homes, que estamos avanzando progresivamente mentres avanzan os anos. Porque son as mulleres, por antonomasia, as que teñen que cuidar, non só as persoas maiores, senón tamén as súas casas, os fillos e as fillas. A pandemia foi unha demostración clara do que ocorre, non? En gran parte das casas foron as mulleres que tiveron que dedicar os seus traballos para ocuparse dos fillos e das fillas, que son tamén as persoas maiores. E é unha das reclamacións que temos que facer precisamente que tanto nos dedicamos a cuidar aos demais, as outras persoas que nos rodean, que ni siquiera temos tempo para cuidarnos. Por iso é unha das reclamacións que temos que facer hoxe en día, e é algo no que tedes que facer un café, en que tanto os homens como as mulleres estamos preparadas e preparados para axudar a cuidar as persoas que nos rodean. Por unha cuestión da sociedade na que vivimos, en unha sociedade patriarcal, na cal houve unha división de traballo, na que as mulleres se les adxudicou como traballo todo o que tiña que ver coa casa e cos cuidados, e os homens se les adxudicou o que era o traballo fora do fogar. Entón, as mulleres dende sempre se dedicaron a cuidar os maiores, a cuidar as crianzas, a cuidar os enfermos. Entón, de esa tradición, de esa estrutura social, ven o problema actual. Bueno, é algo probablemente tradicional que hai que intentar romper, pero o rol tradicional das mulleres de cuidar a todo o mundo, de cuidar os pequenos, de cuidar os maiores, de cuidar os vellos, estendeuse durante décadas e se mantén hoxe en día. Iso implica tamén, por exemplo, que haxa moitas mulleres vinculadas profesionalmente a esas áreas, non a área social. Pero unha comunidade ou unha sociedade que cuida de todo o mundo ten que repartirse traballo entre todos, claro, entre nós e elas. Aínda que non temos datos reais sobre a diferenza entre homes e mulleres traballando en residencias, o que sí que temos son varios estudos que nos confirman que a gran maioría son mulleres,
Que opinarán os profesionais dos coidados sobre esta diferenza? Mulleres sempre. E a que crees que se debe isto? Bueno, porque sí que é verdad que os cuidados culturalmente están asociados á figura femenina, aínda que sí que é verdad que vemos que nos últimos anos os homens vanse incorporando a esta labor e, bueno, queda un pouco xa de lado esa estigmatización dos cuidados e esa estereotipación dos cuidados que solamente sean dados por mulleres, e sí que é verdad que a plantilla estáse cada vez masculinizando máis. E no traballo de agora atopas algunha diferenza entre os postos que ocupan os homes e os que ocupades as mulleres? Non hai diferencia. Ali o traballo facémolo igual os homes como as mulleres. Comprobamos que esta gran diferencia entre o número de homes e o número de mulleres que se dedican aos coidados se debe ao importante estereotipo que se foi mantendo co tempo e que afastou aos homes de actividades como lavar a ancián. De todos os xeitos, e afortunadamente, puidemos ver como o número de traballadores homes neste tipo de actividades vai crecendo nalgunha residencia. Despois de tantas entrevistas, concluímos con unha forte existencia de desigualdade nos traballos de cuidados, que pouco a pouco vai disminuindo e facendo importancia destes para a xente que os precisa.